Ola, somos as nenas e nenos do Colexio San Clemente e queremos felicitarvos polo Nadal. Sabemos que este ano que despedimos non foi igual cos anteriores. O mundo que coñecíamos cambiou. Queremos agradecer a todas as persoas o esforzo que fixeron ao permanecer pechadas case 3 meses. E tamén a aqueles que tiveron que sair para que puderamos manter a economía, a saúde, a seguridade e a educación. Que teñades unhas felices festas. Protexérenos. Este Nadal o mellor regalo é a saúde. Que o próximo ano veña cargado de saúde, de traballo, de responsabilidade e de ilusión. Bon Nadal! Feliz 2021! Bos días, nenos e nenas de San Clemente. Ola, este ano no que todo é raro, pois o Festinadal tamén vai ser moi especial, porque imos celebralos separados pero unidos, polas gañas de pasalo ben. Imos ver se estamos todos. Cando vos chamemos, hai que facer moito ruido na clase para que nos enteremos de que estades aí. Veña, hola, nenos de 3 anos. Hola, nenos de 4 anos. Hola, nenos de 5 anos. Hola, nenos de primeiro. Hola, nenos de segundo. Hola, nenos de terceiro. Hola, nenos de cuarto. Hola, nenos de quinto. Hola, nenos de sexto. Hola, profes. Hola, José. Se estás aí, toca o timbre. Bueno, xa que estamos todos, empeza o Festinadal 2020. A gran verdade vou vos contar dos que chegamos de primeiros ao portal. Non foi Melchor, non foi Gaspar, non foi a mula, ni tampouco Baltasar. Fomos os pastores, os primeiros en chegar. Sempre nestas datas, cando chega o Nadal, montan os beléns, montan a mundial. Pon o neno aquí, pon o rei alá, vai buscar o musgo que xa é artificial. Sempre os pastores nos deixan para o final. A gran verdade vou vos contar dos que chegamos de primeiros ao portal. Non foi Melchor, non foi Gaspar, non foi a mula, ni tampouco Baltasar. Fomos os pastores, os primeiros en chegar.
A muralla voy poner dentro do portal, os tres reis magos cabalgando por detrás. Fai nos falta un río de auga ou de papel albal, ate o rei Herodes ten un sitio onde estar. Sempre os pastores nos deixan para o final. Todos os pastores te diremos por favor que neste Nadal nos prestedes atención, que queremos ser parte desta festa e este zurrón poder enchelo de sorpresa. Ora dos pastores, escoitar con atención. Todos os pastores te diremos por favor que neste Nadal nos prestedes atención, que queremos ser parte desta festa e este zurrón poder enchelo de sorpresa. Ora dos pastores, escoitar con atención. Ora dos pastores, porque mola mogollón. Menudos roqueiros nos saíron os nenos de infantil. Pois imos listos porque aínda lle quedan 8 anos na escola. Vannos tolear a cabeza. Xa que este Nadal vai ser tan distinto dos demais, temos unha idea para alegrar as ceas e comidas familiares. Sí, porque este ano, máis que calquera outro, imos lle botar humor ao Nadal. Aquí tedes aos nenos de quinto de primaria con feixe de ideas para triunfar esta noite boa. Tomade nota! Dous amigos na feira. Manolo, vendo o meu cabalo. É porque o queres vendado? Cal é un colmo do astronauta? Que cando chega a Marte xa é Mércores. Cal é o colmo dunha planta? Que a deixen plantada. Cal é o colmo dos colmos? Que o mudo lle diga un sordo que un cego lle está espiando. Cal é o colmo dunha enfermeira? Que se chame Dolores. Cal é o colmo dun arquitecto? Que se chame Armando Casas. Que lle di unha taza a outra? Que está facendo? Donald usa un teclado e Mickey un mouse. Eu xa notei uns cuantos chistes. E ti? E de tanto rir non me dou tempo nin de coller o boli. Mira que son paveiros estes rapaces. Pois despois de rir, imos mover un pouco o esqueleto. Sí, porque temos aquí os nenos e nenas de primeiro que nos van facer bailar nas nosas sillas con este tema tan chulo. Forte aplauso para o primeiro de primaria ca súa canción O Nadal. Bolo Nadal,
Nadal quero xogar con neve. Polo Nadal eu quero saúde. Polo Nadal eu quero cariño. Polo Nadal quero descansar. Polo Nadal quero amor. Polo Nadal quero xogar. Polo Nadal eu quero axudar. Polo Nadal eu quero bicos. Polo Nadal eu quero respeto. Polo Nadal eu quero abrazos. Polo Nadal eu quero a familia. Polo Nadal eu quero facer regalos. Polo Nadal eu quero brincar. Polo Nadal eu quero amigos. Polo Nadal eu non quero violencia. Polo Nadal eu quero bailar. Let's jump. We all do a little jumping. We all do a little jumping. We all do a little jumping. Christmas is here. Let's stomp. We all do a little stomping. We all do a little stomping. We all do a little stomping. Christmas is here. Shh, let's whisper. We all do a little whispering. We all do a little whispering. We all do a little whispering. Christmas is here. Big voices. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Vaya sorpresa! Non sabía que os peques do cole falaran tan ben inglés. Home, están en riba deles todo o día, Maite, Susana e Mace. E co pesadas que son, falan inglés sí ou sí. Será yes ou yes. Home, moi bo chiste, sí señor. Pero pa chistes vos, os que nos traen os nosos compañeros de clase. Aprende, anda, aprende. Sabedes que lle di unha iguana a súa irmán xemella? Somos iguanitas. Sabedes que lle di un techo a outro techo? Te echo de menos. Vai Tarzán pola selva e ve un rato e lle di: mírate, tan pequeno e con bigote. E lle di o rato a Tarzán: e ti tan grande con pañal. Sabedes cal é o baile preferido do tomate? A salsa. Mamá, como se escribe campa? Como soa, fillo, como soa. Ah, entonces escribe tolón. Papá, ¿quieres casar conmigo? No, fillo, ¿cómo te vas a casar con mi nai? Pues estoy casada este camino. Que lle di unha mosca a outra mosca? Bzz. Moi vos, sí señor. Este ano vou ser o rei das festas da miña casa, con tanto chiste que vou contar. E falando de reis e raíñas, sabías que este ano temos no Festín Nadal a Raíña do Nadal? Que dis? Non me digas que está ela hoxe aquí. Pois claro que en San Clemente hai nivel, chaval. Directamente desde Nueva York a San Clemente. Mi madriña, pois isto é histórico. Nenos e nenas, prestade moita atención porque hoxe temos no Festín Nadal a María Carey. Un forte aplauso.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Vaya nivel, e menudo corpo de bailaríns que tiña. Xa che dixen que en San Clemente hai nivel. E falando de nivel, mira que panxoliña tan chulo que pararon os nenos de terceiro de primaria. Panxoliña, co que a mí me gustan as panxoliñas. E como se titula? Hoxe naceu un niño. A ver se nos animamos todos e cantamos o retrouso con eles. Imos cantar panxoliñas cos nenos de terceiro. Adiante!
a Panxoliña. É moi ben cantada. Por certo, xa sabes o que lle vas pedir aos Reis Magos? Ainda non teño a carta feita. Voume poñer xa. Pois, para que che tregan todo o que lle pidas, podes deixarlle uns chistes anotados na carta, que seguro que son vos e van ser xenerosos contigo. E que chistes? Non sei moitos. Non hai problema, home. Toma nota, toma nota. Mamá, no colexo chamame Oveia eso porque non sei. Que planeta vai despois de Marte? Mércore. Dos soldados dan unha moto en unha curva derrapan porque non se can, porque van soldados. Quen é o irmán maior de Pinocho? Pinueve. Avó, por que estás mirando a pantalla do ordenador cos ollos pechados? Porque Windows díxome que pechara as pestañas. Fillo, como suspendas o examen de mañá, olvídate de que son teu pai. Ao día seguinte, fillo, que tal te foi? E ti quen és? O que unha esponja non vai ao gimnasio, porque está cuadrado. Cal é o colmo de un xardiñeiro? Co dixo implantado. Doctor, soy asmático, es grave. No, amigo, es esdrújula. Que chistes tan vos? Voulles deixar todos anotados na carta. A ver se lle gustan e se portan ben conmigo. Pois o que ven agora non é un chiste, son unhas recomendacións moi boas para poder pasar un bo e seguro Nadal. Porque estas festas hañas que celebrar con sentidiño. Non sei eu se me gamarei de tantas normas que cumprir. Son moitas. Non te preocupes, que para iso estamos nenas de cuarto de primaria, para axudarnos a lembrar montando un rap xenial. Claro, aquí no CEIP San Clemente todo o aprendemos cantando, bailando, facendo cortametraxes. Somos os artistas. Mirade, prestade moita atención. Hey, aquí, dende San Clemente, para toda a xente, o rap do Nadal. Vela aí vai! O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Sea só que as persoas convivintes e cos demais vai encontros virtuais. O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Responsabilidade. Vas facer unha reunión, sempre debe esta celebración. O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Fala con volume adecuado, non berres ou grites demasiado. O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Sai con antena antes das reunións. Ei, non vaigas aos festones. O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Se con xente de fora vas a xantar, usa a xela de usar e tirar. O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Cando con outros vai a xantar, a máscara podes quitar, pero cando acabes de comer e beber, outra vez te vas poñer. Saúde! O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Nas festas deste Nadal, portas e ventanas abertas para ventilar. Protección! O Nadal mor celebrar igual y también vai ser diferente. Máis importante deste Nadal, a comida individual. O Nadal mor celebrar igual
afectados. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. A nesas reunións deste Nadal o transporte colectivo non vai a usar. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. Cuidado cos maiores, precaución, precaución. Ti colaboras na súa protección. Seguridade. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. Lava as mans, usa xel, importante deste Nadal protexer. Seguridade. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. O Nadal volve chegar igual, inda que vai ser diferente. 3 irmáns, un chamase ninguén, outro nadie, outro parvo. Un día, un dos irmáns caeu nun burato e outro foi axudar. O terceiro chamou a policía. Policía, policía, que ninguén caeu nun burato e nadie foi axudalo. Di o policía, pero vostede é parvo. Sí, policía, encantado de coñecelo. Teacher, would you punish someone for something they didn't do? Of course not. Well, I didn't do my homework. Nenos, por que se suicidou o libro de matemáticas? Porque tiña moitos problemas. Que lle di un árbore a outra? Que pasa, tronco? Doutor, teño o corpo cuberto de pelo. Que padezo? Padece vostede un ociño. Mamá, saquei un 10. En serio? En que materias? Un 3 en matemáticas, un 3 en lingua galega, un 2 en inglés e un 2 en música. Nenos, clase de música. Por que Beethoven non podía usar este dedo cando tocaba o piano? Porque este dedo é meu. Capitán, atacan os 40 carabelas. Unha flota. Non, flotan todas. Papá, ¿qué está más lejos? ¿Córdoba o la luna? Pues vamos a ver, ¿tú ves Córdoba desde aquí? Xa sabedes, a cantar o rap do Covid Nadal nas vosas casas para pasar unhas boas e seguras festas. Agora, un dos pratos fortes da festa de hoxe. Ai sí, e logo temos unha actuación espectacular das rapaces de quinto de primaria que montaron un grupo xenial. Chámanse as Blackpink Clementinas. Blackpink Clementinas? Pois a min iso de Blackpink sóme de algo. Sí, serán dos grupos coreanos que ande por aí copiando as nosas rapazas. Terán morro. Mira ti, eu que pensaba que era ao revés. Pois a ver que tal o fan. Mira.
you, baby. I owe it all to you. Got me all messed up. His love is my favorite, but you plus me sadly can be dangerous. Lucky me, lucky you. 결국엔 거짓말 we lie. So what? 만약에 내가 널 지우게 된다면 so sorry. I'm not sorry. 나 어떡해? 나가 날 견딜 수 없어. 했던 눈물을 감춘 채 사랑의 숨통을 끊어야겠어. Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Let's kill this love. We all commit to love that makes you cry. Oh, we're all making love that kills you inside. Yeah, we must kill this love. Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love before it kills you too. Kill this love. Yeah, it's sad but true. Gotta kill this love. Gotta kill. Let's kill this love. Menuda produción, vaya espectáculo. Home, producións clementinas, ou ti que pensabas? Xa che dixen que en San Clemente hai moito nivel. Xa vexo xa. Bueno, nenos e nenas, ide preparando as uvas clementinas, que está a piques de rematar o festinadal. Pero a festa non remata. Que va, lembrade que despois das uvas clementinas ven o San Clemente Baila 2020, un programazo de baile presentado por DJ Raúl e Aitor Youtuber. Así que despois das uvas, ide despexando a clase, quitando as sillas e as mesas. Imos bailar mogollón. Así que todo o mundo preparado para empezar as uvas clementinas. ¡Feliz ano, San Clemente! E o 2020 que lle den. ¡Once!